A conselleira do Mar, Rosa Quintana, compareceu no Parlamento para presentar o orzamento que xestionará o seu departamento no 2018, un orzamento que sube máis dun 9% con máis de 155 millóns de euros e céntrase na mellora da competitividade dos sectores marítimo pesqueiros. O orzamento da Consellería do Mar para o ano 2018 será de máis de 155 millóns de euros, máis dun 9% superior ao deste ano, e centrarase na mellora da competitividade dos setores marítimo-pesqueiros galegos. Este incremento reflítese en aspectos concretos como a mellora da transformación e a comercialización, con fondos que medran un 55% a incorporación de Xente Nova cun montante global que sube nun 50% ou as infraestructuras portuarias cuns fondos que medran nun 46%. Así o explicou no Parlamento a conselleira do Mar, Rosa Quintana, onde destacou que as apostas destes orzamentos se resumen en catro eixes principais. En cifras absolutas, este departamento disporá de algo máis de 155 millóns de euros para o ano 2018 o que achega unha suba do 7,4% se si tomamos o orzamento do 2012-2017 dun modo homoxenizado e harmonizado e dun 9,1% se si o comparamos co volumen orzamentario inicial do ano 2017. Este orzamento da Consellería do Mar é un claro exemplo desa aposta polo investimento e polo sector, xa que son os capítulos deste fin os que máis medran, incluso máis que os do orzamento xeral, facendo case un 14%, o que leva a transferencias ao sector en uns 4,7 o de investimentos directos. A maior Rosa Quintana destacou a aposta que fai este orzamento polas infraestructuras portuarias, que medran os seus fondos nun 46%. Unha suba expuso que ten especial efecto no orzamento global de portos de Galicia, que acada un aumento do 34%. Nesta área, a Conselleira do Mar puso de relevo a importancia dos investimentos para dotar de máis pantaláns a frota bateira de Arousa, ao que se destina máis de 5,3 millóns de euros. e Eusun con 4 millóns de euros para o acondicionamento do borde portuario de Porto do Son. Destes e doutros datos concretos explicou dará conta o presidente de Portos na Comisión de Orzamentos. A conselleira do Mar fixo referencia ás áreas blindadas que se manteñen no orzamento e que se refiren ao servizo de Garda Costas, ao Instituto Tecnolóxico para o Control do Medio Mariño e ao Centro Tecnolóxico do Mar, piares na actividade da consellería. No caso do servizo de Garda Costas explicou que se manteñen os fondos dedicados á súa operatividade, que acadan os 13,7 millóns de euros. Este eido destacou o sensible incremento na partida destinada á mellora e compra de embarcacións das que dispón o servizo, e que a cada case os un con 9 millóns de euros para 2018.